Non, Juan, hoxe día de San Tirso. Sí, es el patrono. E ademais aquí tedes esta tradición da rosca de pan. Sí, hay un tímpano que es único y tiene una cruz y es el origen de la rosca. É unha rosca de pan sin levedar. Sí, sin levedar. Estas roscas normalmente no día de hoxe saen en procesión. Hoxe haberá ou non haberá procesión, don Juan? Paréceme que non. Que se sente por esta tradición? Bueno, pues esta tradición se siente algo fuera de... non sei explicarlo. Emocionades vos? Emocional, sí, sí. Hombre, o patrón tamén. Ferrín, esta rosca representa moito para a xente daqui do Sei. A fertilidade, porque crecen os días, brotan os primeiros brotes das flores. A decoración a fai o panadeiro. Agora despois eu puñemos as flores e os frutos. Pode ser que o fixo este ano, que xa non sei se é un bisneto, se é neto do señor que empezou con isto. Ademais, cando se conserva así unha cousiña nunha parroquia, é moi bonito. Axuda a xente a creer, a vir, a visitalo. Está moi ben, a nós nos encanta, de verdad. Vai a sair ou non van a sair as roscas? Sí, no momento en que o tempo permita, pois salen, se o tempo non permite, pois tampouco. Porque a parte da rosca salen os santos tamén. Que? Imos a tocar na procesión ou non imos a tocar? O que vai a pasar? Haberá, non haberá? Sí que imos tocar se non chove. Se non chove, imos tocar. Ti crees que vai a sair a procesión? Eu creo que sí. ¿Dónde está Sai. Ferrín? ¿Dónde está Ferrín? ¿Dónde está Ferrín? Berrita, aquí. Manolo, sai ou non sai? Eu creo que sale miña nena. Aló. Ao final saiu a Saiu, procesión. sí. Bueno, esta hai que ter moita fe para saber de que iba a salir, Esa rosca a bendicen, vai na procesión e despois o día de San Blas a cortan como amuleto e pode ter nun caixón moitísimo tempo que non barolece. Ya sei, grande. Era que hai que ter moita fe. Moita fe. Entonces, pídelo con fe, sí. Todo canto pida sale.